O que intentamos facer é rememorar e recrear a forma de combatir da xente que tiraba coas espadas antiguas. Hai moitos tipos de espadas. O que tentamos facer é reproducir o estilo de loita que utilizabas en esos séculos. Ese estilo de loita era para a rúa, para matar, non era un estilo para ganar en un torneo. Eu cheguei a isto a través das artes marciais orientais. Practicaba un pouco de kendo, e logo sempre hai armas de filo nas artes marciais orientais, pero eu buscaba unha cousa máis de aquí. Na esgrima antiga empréganse reproducións de armas de distintas épocas. A única diferencia é que estas non están afiadas. Esta é unha espada que se chama de man e media, porque non é tan grande como unha de dúas mans, caben dúas mans, pero pode usarse se é necesario con só unha. Este tipo de espadas comeza a xeralizarse a partir do século XIII e logo esténdese o uso xeral durante o XIV e o século XV. A finais da Idade Media evolucionaron as armas e xurdiu a espada ropeira, con folla máis fina, as mans mellor protexidas e un pouco máis lixeira. Esta é a espada que este é o modelo que utilizouse para a película de A la Triste, é o mesmo modelo, que ven acompañado do complemento típico da espada ropeira, que era a daga de man esquerda. Utilizábase coas dúas mans, isto utilizábase para protexer e para atacar en curto. E logo xa chegamos a máis típica das películas, máis ou menos era a que utilizaba Rolfín, aunque en realidade é unha espada posterior, é de redores de 1650. É a espada que se utilizaba en España cando chega o cambio a dinastía dos Borbóns, que tamén ven coa súa parella, que a mesma daga de man esquerda, que ao final foi desplazado polo espadín. O espadín ten unha folla máis curta, máis fina, está pensado exclusivamente para uso de punta, é moito máis lixeiro, e daqui ven a esgrima clásica que vai entroncar coa esgrima moderna deportiva. Pase, sexta, toco. Na esgrima deportiva empréganse armas lixeiras e os contrincantes non poden sair dunha pista estreita. Na esgrima antiga, os movementos son case tan libres como nun combate real e as armas son moi contundentes. Ás veces empregan pesadas cotas de malla. Deben llevar, mira, 25, otros 2, 27, esto sobre de 1,5 cada uno, 30 y esto sobre 34 kilos. Baixo a cota de malla levaban o gambesón, que protexía contra os golpes. Esto te elimina golpe y la cota de malla que no te corte. Nas clases seguen as ensinanzas dos vellos maestros da esgrima. Lo que Pacheco promulga, bueno, Carranza antes de él, y toda la verdadera destreza, es que intentemos ligar siempre la hoja del adversario, de forma que si queremos hacer un paso transversal, lo hagamos ligando por el atajo. El atajo se trata de sujetar la espada para desviarla. En el momento en el que yo entro haciendo un paso transversal, al entrar de esta forma, estira el brazo. Su estocada nunca me va a llegar, mientras que la mía llega a tocarle. Para esto nos ayudamos de los gavilanes de la espada. Hai grupos de esgrima antiga en Vigo, Santiago e na Coruña, que teñen un blog na internet para promocionar a extensión deste deporte a toda Galicia.